Os contos interactivos son unha forma nova de narración que permite aos lectores influir na historia a través de leccións ou elementos digitais. Estes presentan diferentes ventajas e desventajas. Maior participación do lector. Ao tomar as decisións, o lector está máis involucrado na historia. Desenvolvemento do pensamento crítico. Fomenta a toma de decisións e a resolución de problemas. Mellor comprensión lectora. Ao interactuar coa historia teñen que estar máis atentos e atender ao que pasa, polo que xera unha comprensión e unha atención que non todos os libros tradicionais conseguen. Personalización da experiencia. Permite tomar diferentes camiños, polo que cada vez é unha lectura única. Uso de recursos tecnolóxicos atractivos, é dicir, inclúense efectos visuais, sonidos e animacións que enriquecen a experiencia. Motivación do aprendizaxe. Son ferramentas útiles na educación, xa que fan que a lectura sea máis atractiva. Dependencia da tecnoloxía. Require de dispositivos electrónicos o que pode xerar unha dependencia hacia estes. Maior complexidade de creación. Son máis difíciles de desenvolver que un conto tradicional, xa que require de diseño digital. Falta de linealidade. A elección de respostas pode facer que perdas a trama polo que deixe de ter coherencia. Menor reflexión sobre o contido. Ao enfocarse na interacción, algúns lectores poden perder o interés polo tema central ao que vai dirixido o conto. Fatiga visual e problemas de saúde. O uso excesivo de pantallas pode causar molestias físicas ou fatiga visual. Brecha digital de acceso. Limita o acceso á tecnoloxía polo custo destes dispositivos. Como conclusión, queremos decir que os contos interactivos ofrecen unha experiencia máis inclusiva, creativa e personalizada que os tradicionais, aproveitando así a tecnoloxía para adaptar as historias ás necesidades e intereses de cada neno ou nena.